Lucía Pérez xa está en Düsseldorf preparando a súa actuación para a final de Eurovisión do próximo sábado. Na cidade alemá deu as primeiras rodas de prensa e ao parecer deixou cautivados os xornalistas internacionais que cubren o evento, os que, por certo, mañá se sumará unha enviada especial deste centro territorial de Televisión Española en Galicia. A primeira cantante galega que representa a España en Eurovisión tamén acudiu ás festas, a alfombra vermella incluída, e puido demostrar o ben que sabe bailar a muñeira, e ben grazas aos gaiteiros que viaxan coa delegación portuguesa. Nestes días previos a final, Lucía tamén aproveita para facer turismo por Düsseldorf, onde non para de asinar autógrafos. O primeiro foi para ese piloto que a levou o pasado venres a Alemania. E nos seus ensaios sobre o escenario do Düsseldorf Arena, Lucía levouse o boísima impresión. Nos estivemos con ela na súa aldea do Incio nun dos últimos días que botou ali antes de marchar a Düsseldorf. Na casa de Lucía, como na maioría das da aldea, a vida faise arredor da cociña de leña. Na miña casa seguimos aquí conservando casi todas as tradicións. A primeira matanza, que vamos a partir un cachiño de chorizo para que o probedes, e logo tamén unha das cousas que sí que non falta é que sí que o meu irmão é un dos que siguen a mantendo moito, é que se coce o pan, a empanada. Lucía criouse aquí con seus pais, seus avós e seu irmán, e aquí volve cada vez que lle permiten os seus estudos en Oviedo, primeiro de maxisterio musical e agora de pedagogía e os seus compromisos artísticos. Ter estas vistas é un luxo, ahora cada vez que viaxas máis valoras máis todo isto. Bueno, agora está super verde, pero a época do otoño realmente isto é o cuadro máis bonito que poda haber, natural, non? Goo é unha aldea do Incio, ten 10 casas entre carreiros empedrados nun pequeno val rodeado de soutos e carballeiras nas abas do Caurel. É o seu recuncho favorito. Aquí neste muro de pedra pasei moitas horas, moitos braos, pois xogando con todos os meus amigos, os veciños, os primos e primas. Tamén a porta desta palleira que protagoniza a portada do seu disco íntegramente en galego. Nel Lucía cantelle unha canción á súa terra que ela mesma escribiu. Cando a canto, dice aí, como canta esa canción con tanta forza, porque todo o que digo o creo, ¿no? Esta terra brava, esa terra da Anxelfole, donde de meigas, trasgos, bosques verdes. Aquí comezou a súa carreira artística, foi neste colexio no Ricardo Gasset do Incio, onde aos 4 anos subiu por primeira vez ao escenario nun festival de Nadal para cantar La Chica Yeye. Xa non só facía falta que chegaran os festivales, senón que nas propias clases eu xa me soltaba a cantar de vez en cando algo, bueno, pois xa non é a primeira vez que salín ao pasillo por cantar. A partir de aí viñeron as longas xornadas de coche con súa nai, unha empregada de correos que tivo que facer moitas viaxes dunha hora de ida e outra de volta ata Lugo para que Lucía aprendera a solfear. Ela quería cantar, ela sempre estaba cantando e ela, bueno, tratamos de que estudiara o conservatorio, levaba e traía, bueno, o que eso traballa, o traballo que dá vivir nunha aldea, nun pueblo. Tiña que estar sempre eu nun coche con ela. Pero, bueno, a rapaza quería seguir e eu detrás. Con 13 anos, Lucía comezou a participar en festivais de canción. Nesta palleira reconvertida a estudio foi onde empezou a ensaiar e onde agora recolle a mel do éxito, como a súa imaxe nas portadas de revistas de famosos. Isto é para ser máis conocida, pero a persona ten que ser a primeira. Como, se non eres moi artista, pero se non eres persona, a base fundamental eu creo que é o primeiro que ten que ter. O dossier de prensa non lle fai ningún xornalista contratado. Os artigos sobre Lucía recortaos o seu avó coa navalla e vaillo xuntando nesta carpeta. É a vida na aldea desta rapaza de 25 anos que saiu directamente dende o Incio a Eurovisión.